Tío. Había que facer unha noite. A maqueta está grande, moi guapo. Sí, falta ya. Unha tralla que te mueres. Que é? Unha balada. Unha balada. Unha balada pos 40. Esa pequita vai llamar. Salir nos 40, tío. Con Fernández, co chorbo. Con ese chorbo non me quero ver, va. Vamos facer unha balada. Que sí, tío. Unha balada, chorbo. ¡Qué balada nin que pollas!